mirar a ambos lados, comprobar que os coches paran e cruzar. Este é un dos xestos máis perigosos para os estradenses nos pasos de peóns que teñen as miñas costas. Actualmente non centra a actualidade política, pero en calquera momento isto pode cambiar. Isto é a Estrada a debate, seguridade viaria. Hoxe falaremos da PO 841 e da PO 213, pero antes imos comezar coa Nacional 640. Como xa dixemos, cruzala é un perigo. De feito, desde 2019 rexistráronse 10 atropelos, 2 deles con falecidos. Pero non só iso, tamén está repleta de fochancas. As nosas preguntas son: que se podería facer para reducir os atropelos? Deberíase presionar máis ao Ministerio para que cometa medidas? Detrás miña teño esta vía da Nacional 640, que é esta importantísima vía de alta capacidade que vertebra o noso territorio e tamén atravesa este casco urbano deste noso Concello da Estrada. Por ela transcurren todos os días milleiros de vehículos, tanto de tonelaxe alto como tamén utilitarios como o seu, como o meu. E por ela tamén atravesan diariamente moitos dos peatóns, como somos cada un de nós, e moitas veces con desenlaces fatais tivemos numerosos atropelos e incluso numerosos falecidos. Dende este Concello da Estrada e tamén dende a Policía Municipal do Concello da Estrada poñemos de manifesto como este tramo perigoso e que se situaran as melloras na seguridade viaria, que se implementaran medidas. E vimos como, a pesar de ter consecuencias fatais, houve inversión cero, tanto en medidas, inversión cero, pese a anuncios con outros concellos de outra cor política de mellora na capa de rodadura polo noso tramo do treito que atravesa o noso concello, e nós temos que seguir convivindo coas fochancas e sin ningún tipo de prazo para a ansiada variante, polo tanto, esa solución definitiva que é sacar gran parte dos vehículos que pasan por esta nacional hacia un treito periurbano e eliminar moitos riscos para a poboación. Por lo tanto, seguimos reclamando, non nos cansamos e creo que neso estamos todos de acordo. Seguimos reclamando tanto melloras de seguridade, melloras nesa capa de rodadura e tamén calendarios e inversión definitiva para a construción desta variante, dese treito fora do casco urbano, para que esta Nacional 640 deixe de ser un tramo perigoso dentro da rede de estradas do Estado. Bueno, o certo é que a carretera nacional 640 todos sabemos en que estado de conservación está, sabemos que hai risco para a seguridade viaria tanto dos condutores como dos peóns, e para nós non é unha situación nova, non? Eu creo que podemos coincidir todos os partidos políticos mixtos, coincidimos todos os veciños e veciñas que hai necesidades de mellora, e dende logo o Grupo Municipal Socialista estivemos pendentes deste asunto durante os últimos 5 anos, e máis, seguiremos estando. No casco urbano reclamamos en 4 ocasións melloras na seguridade viaria, como todos sabedes, hai atropelos, cada certo tempo, e pedimos medidas de calmado, tráfico, regulación semafórica, cambios nos pasos de peóns, na situación onde se atopan eses pasos de peóns, ademais de outras medidas para facelos máis visibles. Fora do casco urbano tamén hai puntos como este, liñares, que son máis conflitivos, como pode ser tamén no Sol, como incluso as curvas do Castro Loureiro, onde tamén hai que mellorar o estado de conservación do firme, por suposto, e nós tamén nos diriximos en multitud de ocasións ao Ministerio para acometer melloras en puntos como este, non? En particular, aquí en Liñares, dirixímonos ao Centro de Conservación, dirixímonos ao propio Ministerio 2 veces, propoñendo medidas como a glorieta, no cruce coa carretera provincial, pedimos medidas de calmado do tráfico, pedimos máis bandas rugosas, unha sorte de batería de medidas que de momento aí non teñen resposta. Nós pensamos que efectivamente hai que continuar insistindo, facémolo cada vez que podemos cando vemos a diversos cargos do partido, como delegados do goberno ou subdelegados do goberno, seguiremos facendo desta maneira porque o certo é que non estamos satisfeitos e até que teñamos unha solución non o estaremos. Ben, como todos sabemos, non, a solución principal, a que queremos mellor, sería a construción da variante, non? A variante é un proxecto que levamos reivindicando moitos anos,
e que leva pendente de facer metido nun caixón décadas. Nos pensamos que esta sería a solución máis acaída para solucionar pois, o tema do tráfico pesado que pasa polo centro da vila e tamén para solucionar os problemas que ten o tráfico lixeiro, non? Como todos sabemos, é moi complicado andar pola estrada, leva moito tempo cruzala, debido pois, bueno, a mala planificación urbanística e as peatonalizacións feitas a machado, non? Isto por un lado. A outra solución, mentras esta non se pode ou non se quere levar a cabo, sería pois, mellorar a visibilidade nesas zonas, reducir o límite de velocidade ou a solución que os técnicos consideran oportunas, non? Ben, para isto, claro está, hai que ter interese, non? É un problema, como decimos sempre, de prioridades. É que os diferentes gobernos de España nunca quixeron solucionar isto, non tiveron ningún interés, pese a estar avisados reiteradas veces, pois, por exemplo, polos nosos diputados Néstor Rego e por outros, non? Entón, bueno, pensamos que é unha cuestión de prioridades e aí é onde hai que presionar, non? Hai que presionar, hai que facer concentracións ou o que sea, porque esta situación non pode seguir así, porque van seguir pasando desgracias, é evidente. Unha das contas pendentes que ten o municipio da Estrada é precisamente mellorar as súas infraestructuras. Unha delas é a Nacional 640, o paso polo casco urbano. Bueno, todos sabemos que nos últimos anos se produceron numerosos accidentes, algúns deles con consecuencias fatales, xa que morreron varios peóns no centro do casco urbano e, polo tanto, dende Móvete, o que reivindicamos é que se mellore a seguridade viaria no Nacional 640, en concreto o seu paso, como digo, polo termo municipal da Estrada. Para eso hai informes suficientes da Policía Local donde se recollen medidas que poderían garantizar e aumentar esta seguridade. Polo tanto, correspóndelle pois ao Goberno do Estado, en concreto ao Ministerio de Infraestructuras, mellorar a seguridade neste vial. Ademais, tamén urxe, e de feito xa levamos varias décadas reivindicando, que se construa a variante para sacar o tráfico do que é o casco urbano, o tráfico desta nacional. Esta infraestructura, a construción da variante, é unha débeda que ten o Estado co Concello da Estrada. Polo tanto, nós sempre instamos aos diferentes gobernos locais a instar ao Ministerio de Fomento para que nos dote desta importante infraestructura. Seguimos coa vía que máis tráfico rexistra de todo o concello e que máis accidentes conferidos. Ademais, tamén, algún deses accidentes chegou a ser mortal. Falamos da PO 841, a Estrada Santiago. No seu tramo urbano xa se tomaron medidas, pero no interior urbano aínda non. Por iso, que se debería facer nel? Deberíamos exixirlle máis a Xunta de Galicia? A Axencia Galega de Infraestructuras de Galicia, a AXI, pois é titular da PO 841, esta vía que nos comunica coa capital de Galicia, entre a Estrada e a capital de Galicia. No seu tramo de orixen, aquí na Estrada, nesa rúa Sampaio, pois registrabanse un número importante de accidentes e implementáronse en dúas fases dúas medidas de forma sustanciosa que deron resultados. Por unha parte, pois botouse unha capa de rodadura que tiña máxima adherencia entre a roda, o vehículo e a estrada, e despois, pois, lonxe tamén de que foran resultados definitivos e que se determinaba de que había, pois, un problema de velocidade, pois instalaronse lombos de burro que fixeron que se eliminaran as posibilidades de ter un accidente en ese tramo urbano con posibilidades fatais, tanto para os condutores como para os peóns. Siguen existindo, pois, excesos de velocidade e siguen existindo accidentes nos diferentes tramos que teñen o noso territorio e para iso pedimoslle a esta Axencia Galega de Infraestructuras e os dotou de orzamento de cara a 2025 para mellorar con tramos con máximo adherencia entre o vehículo, a roda e a capa de rodadura, para que se mellorara o firme e vai haber unha reposición de firme entre o polígono industrial de Toedo e Pontevea, no cal se vai a repoñer toda a capa de rodadura para ter unha mellor adherencia e gañar en seguridade, que é o que buscamos non solamente coa mellora dos viarios, sino tamén gañar en seguridade para os condutores e para os peóns.
nós aquí tamén somos clarísimos. Nós dirixímonos sempre ás administracións en beneficio dos veciños e veciñas do Concello da Estrada, goberne quen goberne. Tal e como nos diriximos ao Ministerio de Transportes e aos delegados e subdelegados do goberno, tamén nos diriximos á Axencia Galega de Infraestructuras a respecto da PO 841, a carretera entre a Estrada e Santiago. Non? Todos sabemos que ali hai un volume elevadísimo de accidentes, algúns con víctimas, moitos con, ou todos, con danos materiais, e ademais en diversos puntos da vía. Podes ter un accidente na recta Baleira, podes ter un accidente en Couso, ben, hai diversos puntos conflictivos. Nós, neste mesmo ano, xa nos diriximos á Axencia Galega de Infraestructuras para que se redacte un estudo de como mellorar a seguridade viaria na carretera entre a Estrada e Santiago. Nós entendemos que hai moitos cruces mal sinalizados, moitos cruces mal posicionados e, dende logo, que habería que tomar medidas para sinalizalos mellor, para intentar na medida do posible reducir o volume do tráfico e, dende logo, tamén consideramos que hai dous puntos críticos fundamentais dentro desa vía de titularidade da Xunta, non? Nós pensamos que tanto o cruce que hai en Baloira cara a carretera do Chedón como tamén o paso que hai entre o Souto de Vega e o Centro de Saúde teñen que ter unha solución, porque o certo é que son puntos moi perigosos onde cruza moita xente todos os días, ben sexa a pé, ben sexa nos seus vehículos, e, dende logo, creemos que son dous puntos prioritarios. Nós seguiremos exixíndolle á Xunta de Galicia que cumpre coas súas obrigas, igual que lle exiximos ao Ministerio, e a diferencia do que fan outros grupos políticos que parecen preocupados únicamente por un tema, sen ver que existen outras administracións e outros puntos conflictivos, como neste caso a carretera entre a Estrada de Santiago. Ben, este outro tema sobre o que xa avisamos, reiteradas veces tamén avisamos a Xunta ten total coñecemento de que a situación nesta estrada en moitos puntos é peligrosa, non? Está por un lado o cruce de Baloira, está o cruce de Fontenlo ou a reta de Barco. Nós temos constancia de que houve xente que lle comunicou, que lle solicitou a Xunta de Galicia que se solucionara este problema. Nós tamén, por medio da nosa deputada Ariadna, tamén lle presentamos recientemente unha solicitude, porque, vamos, outra vez é o mesmo caso, non? Se siguen as cousas así, van seguir pasando desgrazas. Ben, a resposta da Xunta é a de sempre, non? Por un lado, dinos que este non é un punto negro, polo tanto, non hai justificación para modificar pois o que faga falta, non? O que outra vez os técnicos que digan que fai falta. Ben, isto parece a mí personalmente parece unha justificación ridícula, non? O sea, a xente dos lugares está protestando, pois habrá que buscar unha solución, non? A outra resposta que nos dá a Xunta tamén, que a mí personalmente me parece hasta graciosa, é que se vai facer a autovía nova, non? A autovía nova, agora mesmo estáse facendo un tramo que vai acabar en Pontevea. Este tramo, con respecto a outro, pasaron casi 20 anos. O sea, que imos ter que esperar outros 20 anos a que fagan outro tramo para que esa estrada deixe de ser perigosa. Nós creemos, como é lógico, que as estradas teñen que ser seguras por si mesmas, non depender de outros trazados nin de nada máis. E pensamos que é aí onde hai que buscar solucións e onde hai que actuar. Outra vez, é unha cuestión de prioridades. A Xunta gasta os cartos noutras cousas, non? E non lle importa isto, non lle importa a seguridade dos veciños nin a dos estradenses. Ben, pois outra vez habrá que presionar. Esperemos que agora que o antigo alcalde marchou para Santiago, non? Agora que xa non necesita que o metan de conselleiro, esperamos que se poida ser un pouco máis duro contra eles. Outra das infraestructuras pendientes no noso concello pois é a G59 desde Santiago a Estrada. Ben, como esta infraestructura tamén levamos xa anos esperando por ela, en concreto 15 anos levamos esperando a que se finalice a construción da autovía, eso non quita que, entre tanto, hubiera sido necesario, de feito é necesario, pois mellorar de seguridade viaria a carretera 841. Polo tanto, dende a Móvete, instamos xa en numerosas ocasións a que se dotara de maior seguridade este vial. En concreto, ten varios puntos negros donde son
recurrentes accidentes. Un deles ven sendo onde está o cruce para o Rollo, Santa Cristina, dirección Santa Cristina. Este é un dos puntos negros que ten este vial. Outra reivindicación histórica é a construción dun paso de peóns á altura do centro de saúde de Bea, da zona do Souto de Bea. Aquí tamén se teñen producido moitos accidentes pola necesidade da construción dun paso elevado, posiblemente como solución a que os peóns poderán desplazarse andando por ese paso elevado sin ter que cruzar o vial. E en xeral tamén a mellora do firme é importante en esta estrada, que é unha das máis transitadas entre os estradenses, que a diario nos temos que desplazar a Santiago, ou ben por traballo, ou ben por estudios, ou ben para a área sanitaria que nos corresponde. Por lo tanto, urxe instar a Xunta de Galicia a que, independentemente de que se construe antes ou despois que se remate a autovía, mellorar este vial para incrementalo dunha maior seguridade. Para rematar, temos a PO 213, para que se chegaron a prometer medidas. Une a estrada cun Ponteulla, e ten unha trazada perigosa, chea de curvas e sen vía. Os veciños das parroquias atravesadas polo vial reclaman que se aumente o ancho da vía, que se construan beirarrúas e beiravías, que se ancheen as dúas pontes e que se corrixa algunha curva. Tendo en conta que é unha demanda que leva existindo moitos anos, por que ainda non se tomaron medidas? Habería que insistir máis? E seguimos falando pois de estradas que vertebran unha parte importante do noso territorio. Esta PO 213, a final do ano pasado, pois reuníronos os diferentes asociacións de veciños de parroquias afectadas aos diferentes grupos políticos e chegamos a un acordo dunha moción conxunta para establecer diferentes puntos. O primeiro deles era elaborar un estudio por parte dos técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras nos cales se vira cales eran as solucións aos problemas que se determinaban desta vía da PO 213 e a partir de aí que se cuantificaran estas solucións, que se elaboraran os proxectos e a partir de aí que se temporalizara unha serie de obras para mellorar tanto a seguridade como a trazabilidade desta vía da PO 213. Xa nos informou esta Axencia Galega de Infraestructuras que o primeiro dos puntos que enviamos era que tuvera esa valoración feita polos técnicos. Os técnicos visitaron o territorio e os técnicos fixeron ese proxecto, o cal pois agora temos que calendarizar cos diferentes departamentos da Xunta de Galicia, que a competencia correspondente, e xa que a Xunta de Galicia aposta pola estrada, avanzando nos treitos desa G59 en esa autovía gratuita que vai chegar hasta o rollo da estrada, pois exixiremos en diversas reunións coa Xunta de Galicia de que melloren esta estrada e que, ainda que sea por treitos, que sexa unha das prioridades futuras desta inversión de estradas autonómicas da Xunta de Galicia no noso territorio. Bueno, teño que dicir que neste tema o Grupo Municipal Socialista e o Partido Socialista somos pioneiros absolutos, non? Aquí levamos moitos anos presentando enmendas aos orzamentos da Xunta de Galicia para que se acometan as obras de mellora na PO 213 que reclaman os veciños e veciñas e que levan tantísimos anos reclamando con toda a razón do mundo, non? Nós, como digo, levamos anos presentando enmendas ao orzamento que o Partido Popular desbota sistemáticamente. Agora mesmo hai un estudo de como mellorar ese trazado, de como mellorar a seguridade viaria e, dende logo, o que vamos a pedir dende o Grupo Municipal Socialista este mesmo ano é que se inclúa o proxecto nos orzamentos da Xunta e, dende logo, que se leven adiante esas obras de mellora sobre a reposición do firme, sobre a mellora en determinadas infraestructuras como son as pontes que se atopan en moi mal estado e tamén que se reformule o trazado desa carretera para darlle os anchos de vías reglamentarios e, dende logo, bueno, que lle dea un servizo seguro aos veciños e veciñas da zona, que son alrededor de 2.000 veciños e veciñas que teñen que utilizar sí ou sí esa carretera, titularidade da Xunta de Galicia tamén, por certo, e pola que o Partido Popular da Estrada parece que non está preocupado en absoluto, como digo, a diferencia do que facemos outros grupos políticos que levamos anos e anos facendo o noso traballo e defendendo os intereses dos veciños e veciñas diante de quen sexa. Ben, o tema da PO 213 é un tema, bueno, un peliño distinto, non? Si que é certo que se presentou unha moción, presentámola a todos os grupos do goberno, o cal, bueno, honra ao goberno da Estrada, pensamos que, bueno, tamén ao mesmo tempo é
un recoñecemento a que a Xunta de Galicia non cumple as súas obrigas, non? Está claro que, ou nós pensamos que a Xunta non ten interese no rural, a menos que se vexa apretado, a menos que vexa que van perder votos e que a situación se lles complica, non? Ben, precisamente aí é onde os veciños temos que meter presión, porque, como digo, é a única linguaxe que entenden desde os gobernos, non? Entón pensamos que agora non podemos quedarnos na moción. Temos que seguir presionando, temos que estar unidos e temos que pedirlle á Xunta que solucione este problema, porque senón, antes ou despois vai haber unha desgracia. Vai a caer unha ponte ou vai a haber un atropelo dun rapaz ou o que sea. Entón pensamos que é un tema suficientemente importante como para darlle absoluta prioridade, tanto dentro do goberno da Estrada como dentro do goberno da Xunta. Ben, o goberno da Xunta xa sabemos que con eles o temos difícil, pois vamos a presionar en primeiro lugar o goberno da Estrada para exixirlle que busque solucións. Outra das infraestructuras que é necesario mellorar no noso término municipal é a P213, a famosa carretera de Paradela. Esa carretera é unha carretera con moitas curvas, con un trazado moi sinuoso, moi estreita e tamén moi transitada. Polo tanto, tamén é unha das reivindicacións dos estradenses a súa millora, pero por unhas cousas ou por outras, a Xunta de Galicia pois non acaba de poñerlle data para incrementar a de seguridade. Xa foron moitas as veces que os veciños e incluso os propios partidos locais reivindicamos melloras para esta infraestructura. Na última ocasión foi o pasado mes de decembro cando os propios veciños nos convocaron a todas as forzas políticas con representación municipal para facernos ver a peligrosidade deste vial. De feito, como digo, como é tan estreito, moitas veces ao circular dous coches en dirección contraria e cruzarse, pois isto pode facer que moitas veces incluso algún dos coches teña que parar para evitar saírse fora do trazado. Ademais, hai que decir que é un vial, a pesar de ser rural, por onde transcurren moitos camións, posto que salen da autopista ou incluso para coller a autopista, o GPS suele desviar os camións por aí, o cal aínda pon máis en dificultade o seu cruce con un vehículo. Tamén o transporte escolar está en risco a hora de cruzarse con outros vehículos por este trazado. Polo tanto, non estamos falando de ningún capricho, sino que estamos falando de evitar accidentes, de salvar vidas. Urxe mellorar este trazado. Recientemente, como digo, a través desta reunión cos veciños no pasado mes de decembro, a Xunta parece ser que tomou nota e que os propios técnicos estuveron estudando cales podían ser as mellores solucións para incrementar a seguridade neste vial, pero seguimos esperando para que se orzamente Con isto rematamos, pero mentras a Nacional 640 continuará a ser un perigo a hora de cruzala. A PO 841 continuará a ter a maioría de accidentes con feridos, e na PO 213 continuará reclamándose o seu arranxo. Isto foi a Estrada de Debate, Seguridade Viaria.